Moi bo día, querida xentiña de polo mundo adiante. Benvidas un día máis á miña cociña. Hoxe vamos a aprender a facer empanada de trigo. Eu vou a facer de atún, pero o relleno vai a dar un pouco igual. A non ser que a queiramos facer con peixe enteiro cru, que ten que ser unha masa un pouquiño máis consistente. Esta masa que vos vou aprender a facer vai vos a valer para calquera tipo de empanada, sexa salada ou dulce, porque tamén vale para facer empanada de masás, por exemplo. E propúxeme que con este vídeo aprendades a facer a masa da empanada e que vos atrevades a facela. A masa vai a ser a de toda a vida, da empanada de toda a vida, e vai a ser unha cousa simple. Incluso vou a facer o amasado sin editalo, para que vexades o fácil que é. E espero que vos animedes a probala, a facela, e nada máis, vamos mans a da obra. Antes de empezar co amasado, quería vos explicar unha maneira moi fácil para calcular a cantidade de fariña que necesitades para a vosa empanadeira. Porque non vale de nada que eu vos diga medio quilo de fariña para tal, non vale de nada a cantidade de ingredientes, porque a vosa empanadeira ao mellor non é como a miña de grande. E se vos sobra masa, non é o peor dos males, pero se vos falta masa para tapar a empanada, pois, claro, non é o mesmo facer unha pizza que unha empanada. Entón, a maneira de calcular a cantidade de fariña que necesitades para a vosa empanadeira, ides a facer así. Vos tendes así a vosa empanadeira e colledes a fariña e botades así como cubrindo a empanadeira e contades os puñados. 1, 2, máis ou menos que non se vexa o fondo. Tampouco non fai falta forzar a situación, pero máis ou menos sería así. E 3. Sin deixar huequiños, para cubrir esta empanadeira levoume 3 puñados. Entón, isto sería a tapa de baixo da empanada, pero para a parte de arriba facerían falta outros 3 puñados, como llos botáramos antes. Si para baixo nos fixeron falta 3, para arriba outros 3. Entón, o total para facer a masa para esta empanadeira serían 6 puñados de fariña. Se a vosa empanadeira é máis pequena e levou 2 puñados cubrir a parte de abaixo, pois con 4 puñados facedes a masa para a vosa empanadeira. Pero se vos levou 5 ou 6 ou o que fose, porque é unha empanadeira máis grande, pois botades o doble para facer a tapa de arriba e xa está. Sería a maneira de calcular a cantidade de fariña para a vosa empanadeira. Botamos a nosa fariña en forma de volcán. Sempre nos vai a facer falta unha pouquiña fariña máis para amasar e todo, o sea, máis ou menos isto levoume medio quilo de fariña, pero seguro que vai a facer falta unha pouca máis para despois amasar. E agora vou vos a falar sobre a levadura, porque esta masa leva levadura. Podedes usar levadura seca ou levadura fresca. Refiérome a que a levadura fresca é a que venden así en uns taquiños, que veñen 2 taquiños e que hai que conservar na nevera. Para min é a mellor, é a máis rica, a que lle aporta un sabor ás masas, o sea, riquísimo, non? Como de verdad. E despois temos a opción da levadura seca, que é esta así, que é levadura seca de panadería. Non a confundades con levadurina, o sea, co tipo polvo blanco este royal que fermenta, o sea, non fermenta, o que fai é facer burbujas, como se fora bicarbonato. Ese non. Isto é levadura seca de panadería, que ven sendo o mismo que a levadura fresca, a que hai que conservar na nevera, a que me mola a min, pero está deshidratada. E ao estar deshidratada, ao non ter agua, ten unha conservación larguísima. Se de levadura fresca lle botamos 15 gramos, de levadura seca só se lle poden botar 5 gramos. Os sobres creo que xa veñen de 5 ou 6 gramos, que xa son para máis ou menos medio quilo de fariña. Se fago un pouco máis de medio quilo, teño que botar unha pouco máis? Pois tampouco. Para facer a empanada tampouco, non é tan necesario. A empanada ten que levodar e ten que a masa estar esponjosa, porque senón sería un tocote duro,
pero tampouco non é tan necesario que como un pan ou como unha rosca que leve azúcar, que lle faga falta, digamos, dilatar moito, non? Pa empanada non é tan necesario. Con un sobriño destes de levadura seca, chéganos para 500, 600 e incluso casi 700 gramos de fariña, o sea, que con un sobriño chéganos de sobra. E se tendes a levadura fresca, un pouco máis da mitad do taco. Empezamos a añadir os ingredientes: azúcar, sal, a levadura así é seca xa lla botamos así directamente. Si é da fresca, témola que disolver en un pouquiño de agua, 100 ml de agua templadiña, disolvémola ben e botámola tamén así dentro do volcán. Botámoslle un ovo, botámoslle o aceite e despois vamoslle botando a agua que ten que estar templadiña para que a masa se vaya xa empezando a facer, a levodar. Vamos tirando dos ingredientes, mezclámolos todos e vamos tirando da fariña do volcán para dentro. Sabedes que cada vez o volcán está como máis aberto e o que buscamos é que os ingredientes líquidos que botamos en dentro se solidifiquen pouco a pouco ca fariña que llevamos mezclando. Cando apenas nos quede fariña arredor do volcán é cando xa podemos empezar a amasar cas mans. Primeiro empezaremos ca puntiña dos dedos porque é bastante pegañenta ao principio. Entón, primeiro solo ca punta dos dedos, buscamos que se integren todos os ingredientes e arrastramos sempre toda a fariña para dentro para a masa, que se vai xuntando toda. Vamos separando a que se nos pegue na punta dos dedos. Podemos usar un pouquiño de fariña para ir limpando a punta dos dedos si vemos que se nos pega moito. Vamos collendo todo o que nos queda arredor da mesa. Xa casi estaría, porque esta masa tampouco non é que haga que amasala moitísimo. Con que estean os ingredientes todos ben integrados e que a masa teña aspecto unificado, o sea, que parece que é todo o mismo, non que haga cachos de cousas sin amasar, xa estaría. Vamos añadindo un pouquiño de fariña, se vemos que se nos pega as mans ou se nos pega a mesa de traballo, botamoslle un pouquiño de fariña, pero sin pasarse. A masa ten que quedar blandiña. Non podemos, canta máis fariña lle botemos, a masa máis dura nos vai a quedar. É máis traballo vai a pasar a levadura para poder levodala. Entón, mirade, a consistencia da masa ten que ser blandiña. Nese momento, aínda que se nos pegue un pouco as mans, non pasa nada. Agora botaríamos un pouquiño de fariña na mesa, poñemos a nosa masa en riba desa fariña e botamoslle un pouquiño de fariña tamén por arriba. E como todas as masas, haina que tapar con un trapiño e deixar que vaia levodando porque a levadura vai a facer o seu traballo. E mentres fermenta, mentres levoda a masa, que hai que deixar polo menos 20 minutos ou media horiña, para que despois non nos sente mal no estómago, porque se non deixamos que levode, depois vai nos a fermentar no estómago e vai nos a dar ardores, mínimo. Así que, mentres fermenta, vamos a facer a sarajallada. En Galicia conocemos a sarajallada polo sofrito, aquí chamaselle rustrido, pero é o sofrito de aceite de oliva con cebola, pimento rojo e sal. Ese é o básico, pero eu sempre lle boto unha mezcla dos dous pimentos, rojo e verde, que é opcional. Sempre lle boto 2 ou 3 dentes de allo, porque lle queda genial e enfatiza moitísimo máis o sabor da sarajallada, pero tamén é opcional. E, por suposto, tamén é opcional que lle vou botar comiños. Vos podedes os botar ou non os botar. E o que é indiscutible é o pimentón. O sea, básicos, aceite de oliva, cebola, pimento rojo e pimentón, para darlle color. E como eu vou a facer, a parte leva o allo, o pimento verde e os comiños. Hai que picar a cebola non demasiado miudiña, a non ser que haga algún repunantiño ou repunantiña na casa que che diga que non quere encontrar a cebola porque non lle gusta. Entón, sí, entón pícalo moi miúdo, pero se non en cachiños normales, como un tamaño dunha uña, máis ou menos. Home, non as uñas de Rosalía, pero dunha uña normal, é que non sei con que comparar o tamaño do corte da cebola. Unha cousa, a sarajallada haina que facer a lume vivo,
non se pode facer pochándoa, a cebola non se pode pochar, porque pode soltar agua. Se a facemos a unha temperatura baixa, vai nos a soltar agua. E a empanada, calquera masa, pero sobre todo a empanada, non se leva ben con agua, porque non se vai a cociñar, vai a quedar desfeita, e a parte de abaixo vai nos a quedar crúa, porque non se lle pode botar agua a unha empanada. Entón, para evitar que a cebola solte agua e o pimento tamén, non se pode facer a baixa temperatura. Ten que ser a lume vivarás e estando remexendo aí. Logo se fai, tamén. Cando teñamos o aceite ben quente, botámoslle as verduras. O sal podedeslle botar cando cairades a sarajallada e ides probando. Pero tanto o pimentón como os comiños hai que botar cando xa estea a sarajallada casi lista, porque senón vaise a fritir e pódese pasar e pode dar incluso un toque de amargor. Entón, o pimentón é mellor que non estea feito solo, casi cando xa o apartemos do lume, botámoslle tanto os comiños como o pimentón. E poñemos a escorrer o atún. Eu prefiro desfacelo ben desfeitiño. Si a vos gusta así nos cachiños, non o desfajades. Pero o importante é que estea escorreito, porque ás veces as latas de atún en conserva traen máis agua da que deberán. E recordamos que a empanada non lle fai falta agua para nada. Tanto a cantidad de sarajallada como a cantidad de atún que se lle ten que botar unha empanada vai a depender de cada quen. Hai quen con un puñadiño así fai 7 empanadas, pero iso xa depende como a ti che guste de chea, a empanada ou de fina ou así. Eu, para esta empanadeira miña, collín un latón destes de atún grande que en peso escorrido son 650 gramos. Eu botolle un pouco máis da mitad da lata. Entón, eu calculo que de atún botolle sobre 400 e pico de gramos ou así. E a cantidad de sarajallada, xa vos digo, eu vos 2 cebolas grandes, pero tamén me podedes dicir, ai, a min con tanta cebola non me gusta, botolle unha sola. Ou, ao contrario, eu para esa empanada botolle polo menos 4 cebolas. Tamén se pode facer. É un pouquiño a gusto de cada quen. E cada unha na súa cociña fai un pandeiro. A sarajallada ten que botar facéndose polo menos 10 minutos, a fuego fuerte e remexendo continuamente, porque este tipo de empanada cósese rapidísimo no forno, o sea, pode levar entre 10, 12 ou 15 minutos, todo máis. Esta ten que quedar ben feitiña. Se vos gusta moito máis pochada, deixadela máis tempo, pero senón, con 10 minutiños facéndose, está perfecta. E agora vouna a adobar. Comiños, sal e pimentón a gusto. Incluso se queredes botarlle un pouquiño de pimentón picante e máis dulce, tamén podedes facelo. Para facer a empanada, vamos a poñer agora isto así a escorrer e fainos falta un pouquiño de aceite, tanto para pintar a empanada por encima como para botarlo por abaixo. Se vedes que ao poñer así a sartén non os escorre aceite ningún, pode pasar, iso é porque o atún absorbe bastante aceite. Entón, antes de ir a facer a empanada, o que vamos a facer é botarlle un pouquiño máis de aceite para que nos baixe aceite para aquí. Poñemos a nosa sartén, ca sarajallada, un pouco de lado, para inclinala para que o aceite estea aquí abaixo e o podamos coller. E apartámoslle todas as impurezas, digamos, non? Se cae algunha ceboliña ou así, e deixamos que vai escorrendo para aquí. E con este aceitiño que temos aquí, vamos a humedecer ben a base da nosa empanadeira.
Como vos dixen, é unha empanada que se vai a cociñar moi rápido, pero está ben encender o forno. Calquera tipo de masa que vayamos a meter ao forno é mellor que o forno xa estea quentiño. Non podemos partir de cero porque non se cociña ben. Entón, quentámolo o forno, pero non moito. Sobre 100 grados ou así, chegalle de sobra. E vamos a mirar a nosa masa. Mirade que maravilla! Vamos a cortar a masa en 2 cachos, pero non iguales, porque se unha das capas ten que ir un pouquiño máis gorda que a outra, esa vai a ser a de baixo. Entón vamos a dedicar para baixo un pouquiño máis. Asegurámonos de que temos fariña ben por abaixo e tamén por arriba, o sea, para que non se nos pegue o rodillo. E vamos mirando máis ou menos, este é o tamaño da miña empanadeira, pois isto ten que quedar un pouquiño máis grande do que é o tamaño do fondo da empanadeira. Empezamos a estirala. Dámoslle para todos os lados ao mesmo tempo, para arriba, para baixo, dereita e esquerda, para que máis ou menos nos vai quedando a forma da empanadeira. Mirade que finiña é. É que manejable. O sea, eu podo andar con ela, non lle vai a pasar mal ningún. Sempre que a movades traballade con fariña, non se pode pegar a mesa, non se pode pegar ao rolo. O que eu hoxe fago co rolo, co rodillo, recordo a miña nai a facelo toda a vida cunha botella de gaseosa ou de coñac, porque tiñan como máis corpo e non tiña rolo, e facía sempre cunha botella. Ai, como cambian os tempos, Dios mío! Unha vez que a temos así estirada, e que é moi fácil de manejar, podedela coller así cas mans, para poñela na vosa empanadeira, que sería unha maneira, pero se vedes que non sondes capaces, que vos liades ou que non tendes manejo suficiente con ela para andar con ela así, o que facedes é o seguinte: poñedeslle fariña ao rolo, poñedelo o rolo na parte daqui de arriba, e enrollades. Mirad que fácil, tiqui, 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 tiqui. Poñedes a empanadeira e calculades máis ou menos en onde está colgando un pouquiño por fora e despois desenrollades así e listo, e xa estaría. Subimoslle un pouquiño aquí as beiras e xa está. Agora eu vou a cortar a parte de arriba porque me é máis fácil de manejar. É unha maneira de cortar fácil a parte que nos sobra é arrimando o cuchillo así aquí á parte de arriba. Esta masa que vos sobra, facedes un roliño e deixadela aí repousar porque vai a volver como a lebodar, vai a estar outra vez manejable e se nos sobra despois a da gallada podemos facer unhas empanadillas. Deixámola aí, botamoslle unha pouquiña fariña e deixámola aí. Vamos a botar o relleno. Non collamos nunca do aceite, porque non fai falta que leve tampouco tanto aceite, e vamos poñendo por toda a empanadeira. E agora vamos a preparar a parte de arriba, a tapa. Igualmente, enfariñamos ben a nosa mesa, para que a masa traballe ben, e vámola estirando do tamaño máis ou menos que temos a nosa empanadeira. Igual para arriba e para baixo, non se pode pegar nada ao rodillo, se se pega, fariña. Non se pode traballar sin fariña. Dereita, esquerda, para arriba e para baixo. Mirad que pasada de masa.
É igual que antes, podedela coller co rodillo, así, para transportarla e poñela encima da empanadeira, ou podedela coller ca man. Eu vou na poñer agora ca man, xa que antes a puxen co rodillo, para que vexades que queda fácil de manejar. E agora hai que cortar a parte que sobra. Por certo, toda esta masa que lle cortín e que nos sobrou, vou na encanar a que xa tiña que nos sobrara da parte de abaixo. E amasámola así un pouco, non vos importa que, non vos preocupedes porque parece que queda un pouco duro, porque se a deixamos aí repousar, en 10 minutos esta masa está totalmente manejable. E como nos sobrou masa e máis aragallada, vamos a facer tamén unhas empanadillas. Botamos unha pouquiña fariña por abaixo, unha pouquiña fariña por arriba, e deixámola descansar. E agora, para que a beiradiña da empanada se nos apegue ben, o mellor pegamento que hai para pegar masa é unha pouquiña agua. Así que vou coller unha pouquiña agua neste plato para humedecer os dedos e facer como o sellado todo de arredor. Mellor que con aceite, porque con aceite non vai a pegar. Mellor é que estea a masa seca, humedecela con agua e facerlle o rosquillo todo alrededor. É a mellor maneira, é única, porque se o facedes con aceite, vai vos a abrir, non vai a quedar ben sellada. Mollamos os dedos así, na agua, e ca axuda dun tenedor, na beiriña daqui vamoslle humedecendo a agua, vamoslle poñendo agua. E a beiriña de arriba, tiramos dela e damoslle para baixo. E agora quedanos mollala por encima co aceitiño este que nos sobrou. Sin coller nada de atún, nin de cebola, nin de nada, así solo cas mans, vamoslle facendo así para humedecela. Para evitar que infle, vamoslle a facer unhas pinchadiñas, sin chalarnos, Tampouco non ten que ter moitísimas, nin teñen que chegar abaixo de todo. A finalidade só é furar a parte de arriba da empanada. E agora temos que facer aquí no medio un buratiño igualmente, a chimenea, para que se cría moito vapor que teña por onde salir. E agora van os últimos consellos antes de metela ao forno. O meu forno ten máis calor do que indica. Iso suele pasar a menudo. Os fornos non sempre teñen a temperatura que indican. Entón, eu a empanada esta, no meu forno, a 150, precalentado, chegalle de sobra. Calor por arriba e por abaixo, e a empanadeira vou a poñer na parte máis baixa, porque a parte de arriba vais a coser enseguida, e a que nos preocupa máis é a de abaixo, pola humedad que está soportando por todo o que ten encima, a sarajallada, o peixe e tal, que sempre vai ter máis ar. Entón, collemos a empanadeira, un consello, con un trapiño húmedo e limpio, pasadeslle ben así por todas as beiradas da empanadeira, porque vamoslle a quitar aceite e fariña que ao metela así no forno sin limpar váisenos a queimar. Entón, mellor que vai limpiña. E o mismo pola parte de abaixo, que podedes ver que ten un pouquiño de fariña de habela posto encima da mesa e de estar a traballar. Vale, pois esa fariña quitámoslle tamén, pasámoslle así un trapiño mollado e salelle ben. Porque xa metemos no forno con esa fariña, vais a queimar, vai a caer fariña dentro do forno, vai a coller un olor raro, e igual pensamos que a empanada cheira a queimado e non é a empanada, é a fariña que había por fora da empanadeira. Así que vou na meter xa no forno. E como me sobrou un pouquiño de masa e un pouquiño de sarajallada, vou facer unhas pouquiñas empanadillas ao forno. Como xa teño un vídeo de como se fan as empanadillas, este cacho do vídeo vai a ser como un pouco acelerado,
Mentras se cose a empanada do forno, eu vou preparar 4 empanadillas, o que me dé a masa. Apenas 11 minutos de forno e a empanada xa estaría. Escoitade. Si se move, indícanos que está cociñada perfectamente por abaixo e o coloriño dorado de arriba vai a ser o que nos diga que tamén xa está lista. Faise enseguidísima. Agora vou poñer as empanadillas ao forno e enseñovos como quedou este maravilloso corte. A empanada xa estaría lista, pero aínda así quero vos dar un truco que vos vai a encantar se non o facedes así, claro. Cortar unha empanada destas tan finiña ten o seu intrínculis, pero eu teño un truco para cortala perfecta, aínda que sean cachiños super pequeniños e que non se desfaja. Tendes que ter unha tabla que sexa un pouquiño máis grande que a empanada. Poñedes a empanadeira boca abaixo, se está ben cociñada, que vai a estar, vai a salir perfecta. O sea, mirade para aquí. Entón, agora cortádela porque boca abaixo non vamos a ofrecer presión á parte de arriba da empanada, que é a que ten que estar bonita para presentar, e córtase moitísimo mellor. En cachiños moi pequeniños ou en cachiños máis grandes. Eu vou facer uns cachiños así grandes, por exemplo. Vedes que fácil se corta? E, se quiserades cortar cachiños pequeniños porque vos fan falta como para repartir a empanada ou para poñer tapas ou así, tamén se pode cortar así de fácil. En cachiños super pequenos, mirad. Sin mover moito o cuchillo, apretando solo para baixo, xa estaría. E unha vez que a temos así cortada, incluso a podemos volver a poñer na propia empanadeira, por si queríamos levala a algún sitio e presentala ben. Damoslle outra vez a volta. E así a empanada estaría cortada en cachiños, pero mirade que corte máis perfecto, como se fora unha guillotina. Se vos gustou este vídeo, compartideo co mundo inteiro, axudadme a compartir. Se non estades suscritas ao canal, suscribidevos, que non costa nada, é gratuito, e a min ides me axudar moito, e non marchedes sin darlle o like. E outra cousa, activade a campaniña, porque a campaniña é para que vos avisen cando eu subo un novo vídeo, porque non esteades pendentes, xa está pendente YouTube destas cousas. Activades a campaniña e xa vos avisen cando eu suba un novo vídeo. Que aproveite. E nada máis, coidadevos, portádevos ben e sede felices.